Boas tardes a todos e a todas, son as 5 da tarde, damos comezo a Comisión Informativa Demográfica, Igualdade, Benestar e Emprego de hoxe, día 12 de decembro de 2019, co seguinte orde do día. O primeiro punto, a aprobación da acta anterior, que corresponde ao día 21 de novembro de 2019, algunha consideración á acta? Aprobada por unanimidade. Aprobada por unanimidade. O segundo punto, programa en Ourense Persoal Técnico 2020, toma a palabra o señor secretario para a explicación do mesmo. Sí, boa tarde a todas e a todos. Trátase dunha proposta da Presidencia comprensiva do programa en Ourense para o financiamento do persoal técnico para a anualidade do 2020. É un programa que xa se ven desenvolvendo nos anos anteriores desta Deputación Provincial, que como xe asistencia técnica económica e xurídica aos concellos con menos de 20.000 habitantes na execución das competencias que teñen atribuídas en materia de servicios sociais. Divídese en dúas accións, a da asistencia económica, que é para subvencionar o persoal técnico, e a de asistencia técnica e xurídica, que vai referida principalmente aos concellos de menos de 5.000 habitantes e aos que presentan dispersión poblacional para a prestación dos servicios sociais por medio do persoal propio da Deputación. As bases están en poder de todos os membros da Comisión e nada indicar que esta proposta non é dictaminada, será sometida a decisión do Pleno para a súa aprobación inicial e a un trámite de información pública de días hábiles para a presentación de alegacións. Ben, pois damos a palabra ao portavoz de Ciudadanos, Mamos Lama. Moitas gracias, boas tardes a todos. Pois de o grupo de Ciudadanos vemos necesario oportuno este programa que, como dixo o secretario, se ven a realizar desde xa fai anos, e tamén aplaudimos que se faga unha diferenciación según o número de habitantes, tal como pedimos os membros da oposición que se fagan en todos os programas provinciais, e neste caso, se fai xa que de 5 a 12.000 habitantes, simplemente ou hai un contrato onde ten o do grupo A2, en cambio se son concellos de 12.000 a 20.000 habitantes, pois hai dous contratos, dúas modalidades, un grupo A2 e un grupo A1. Por lo tanto, encomendo ao grupo de goberno que siga avanzando nestes programas provinciais e que siga repartindo de maneira máis xusta. Por a miña banda e por o grupo provincial de Ciudadanos, xa lles dou o meu voto a favor para este punto. Moitas grazas. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego, don Bernardo Varela. Pola miña banda, simplemente señalar, recordar neste caso que as atribucións deberían ser a Xunta de Galicia, neste caso é certo que a Deputación Provincial colabora cos concellos, o cual era agradecer, pero debemos seguir insistindo en que a realidade, a competencia nesta materia, todo o que ten que ver con calidade, benestar, asistencia ás persoas maiores, pois é competencia da Xunta de Galicia, debería ser ela a que puxera en marcha este tipo de accións e non ser, neste caso, a Deputación Provincial e os concellos que asumiríamos uns custes que non son competencias impropias e que nos obliga a un sobreesforzo ás entidades locais. Por lo demais, estou de acordo en que todo o que sexa colaborar cos concellos da Deputación está correctamente caído. Moitas gracias. Por parte de Democracia Reserva, Miguel Carine. Sí, gracias. Boas tardes. Nada, vamos a votar a favor tamén desta proposta. O razonamento que reservamos por un momento de pleno. Moitas gracias. Grupo Socialista. Sí, moitísimas gracias, boas tardes a todos e a todas. En principio, reiterar tamén o que decía o portavoz do BNG en cuanto a que moitas destas son competencias impropias que debería asumir e financiar integralmente a Xunta de Galicia, xa que os concellos nos vemos moitas veces na obriga de financiar estes servicios, parte destes servicios, inda que se reciban achegas como neste caso da Diputación Provincial. A lei de dependencia é unha lei que está transferida a competencias das comunidades autónomas, por tanto, debería ser a comunidade autónoma a que maior inversión fixera neste senso. Cada vez máis nesta provincia, máis adiantada que nunca e con maior índice de poboación e de dispersión en cuanto a núcleos poboacionais, nos parece que cada vez temos que poñer máis recursos a disposición dos concellos para atender un servicio que non deixa de ser un servicio básico, que é a dependencia e que é un servicio de axuda no fogar. Por lo tanto, nós, inda que hemos caído deste programa, reservaremos para o debate no plenario a nosa posición.
Por a nosa banda podemos compartir moitas das cousas que se dicen nesta mesa, pero nos efectivamente esa nosa labor, ese esforzo que se fai desde esta Diputación para atender as necesidades dos concellos, especialmente de menor población, lógicamente o noso voto é favorables. Non sei se teñen alguna outra intervención que felicitar algo, pasamos a votación directamente. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? O terceiro punto da orde do día é a moción conxunta do Grupo Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos para a defensa dos servicios do Hospital de Verín e a reprobación do portavoz do Grupo Socialista. Rexistouse por escrito unha emenda a esta moción por parte do Bloque Nacionalista Galego. Doulle a palabra, primeiro vamos a dar lectura de parte da nosa moción e logo lle daremos a palabra ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego para que dé conta desa emenda e votaremos ambas as dúas por separado como é de costumbre. A Diputación de Ourense dou, ainda que todos teñen o seu poder, a moción voulle dar lectura ao texto da mesma. A Diputación de Ourense, sobre a base do artigo 141 da Constitución Española, desenvolve as súas obrigas como Administración Autónoma da provincia co obxectivo prioritario dos servicios aos pequenos concellos, mediante o desenvolvemento de plans, programas e liñas de axuda coas que respostar ás necesidades dos municipios ourensáns e da súa veciñanza. Mais aló das obrigas legais, a Diputación de Ourense tense manifestado a través dos acordos adoptados pola Corporación Provincial en pleno e a iniciativa de todos os grupos políticos a favor de moi diversas cuestións consideradas fundamentais para o futuro do noso rural e a calidade de vida dos seus habitantes. Unha axitada asistencia sanitaria é un deses servicios esenciais que deben ser defendidos para que a veciñanza do rural ourensán teña garantida a mesma atención cos habitantes da capital. Con independencia de criterios técnicos e científicos defendidos por profesionais da sanidade, o anunciado peche do paritorio do Hospital Comarcal de Verín non contribúe a garantir a igualdade de oportunidades e disfrutar dos servicios que a poboación demanda para unha digna calidade de vida nas comarcas de Monterrey e Constrieiras. Con todo, unha cuestión tan sensible para a veciñanza como a sanidade non pode ser utilizada baixo ningún concepto e baixo ningún concepto manipulada para obter réditos políticos por parte daquelas formacións ás que a cidadanía non lle otorgou a súa confianza para gobernar. Moito menos aínda por persoas que non políticos que amosan a máis absoluta falta de ética e principios como o portavoz do Grupo Provincial Socialista Rafael Rodríguez Villarino, que non dubida en procurar fins partidistas manipulando, falseando e mentindo no contexto dunha reivindicación social. Por todo o exposto, os grupos provinciais do Partido Popular, Democracia Ourensana e Ciudadanos proponen os seguintes acordos. Pedir á Consellería de Sanidade que dote, manteña e mellore os servicios que se veñan prestando no Hospital Comarcal de Verín para garantir a calidade asistencial da veciñanza no Oriente Ourensán, nomeadamente no servicio do paritorio. Segundo punto, reprobar o portavoz do Grupo Provincial Socialista, Rafael Rodríguez Villarino, pola súa desprezable práctica política de manipulación, mentira e insulto que vende de facer como representante do PSOE de Galicia, do PSOE na Corporación Provincial, e nomeadamente polo rexeitable rédito político que está a procurar un tema de tanta sensibilidade social como o peche do paritorio do Hospital Comarcal de Verín. Dar traslado, terceiro punto, dar traslado destes acordos á Presidencia da Xunta de Galicia, Consellería de Sanidade, Dirección do Sergas, Xerencia do Chou, profesionais médicos e sanitarios do Hospital Comarcal de Verín e os colexios profesionais de médicos e enfermería de Ourense, así como os concellos, partidos políticos con representación municipal e axentes sociais e económicos das zonas afectadas. Este é o texto íntegro da moción e a súa proposta de acordo. Toma a palabra dona Monse Lama, de Democracia Ourensana. Ai, perdón, de Ciudadanos. Perdón, lapsus. De momento. Moitas grazas. Bueno, nesta lei da exposición de motivos, de todos é sabido o que leva acontecido desde o pleno pasado. No próximo pleno do mes 20 de diciembro explicarei coa verdade como aconteceu todo dende a anterior xunta de portavoces do pleno anterior. Sucedeu algo lamentable e é que un político intenta premeditadamente utilizar un problema social que dende o minuto
cero a esta deputada e a este grupo provincial lles preocupou, e que un político intente poñer en boca de un compañeiro de corporación, ou que un político intente sacar un rédito personal ou sacar votos ou facer un tema partidista un problema social tan grave como que está a suceder en Verín, e ainda o vivimos onte a noite nun parto ali. Creo que é lamentable, pola miña banda, máis que nunca esa reprobación teño aí enriba da mesa, porque considero que os políticos que estamos na Deputación Provincial en calquera outra institución temos que ter un mínimo de respeto e sobre todo un mínimo de capacidade de saber estar cando hai que estar e de saber ser cando hai que ser, porque na política non vale todo, non todos os problemas sociais son para sacar votos. Eu prefiero que se arregle o tema do paritorio de Verín e que Ciudadanos saque menos votos. Sinceramente, prefiro, si o paritorio de Verín se ten que arreglar e Ciudadanos perder votos, prefiro que Ciudadanos perda votos e que as mulleres poidan parir no paritorio de Verín. Así que non vou a permitir, este grupo provincial non lle vai a permitir a ningún grupo e a ningún político que utilicen ou que poñan verbas ou que utilicen a mentira como modo de facer política que eu totalmente rexeito e que considero que os cidadáns non me puxeron aquí para facer ese tipo de política. Pola miña banda, nada máis ata o día do pleno. Moitas grazas. Polo Bloque Nacionalista Galego, don Bernardo Varela. Sí, pois eu o que me gustaría é pedir un pouco de sentidiño, de cordura a esta corporación provincial e centrar o debate no que é. O problema aquí é que pechan o servicio de paritorio do Hospital de Verín, non solamente o paritorio, sino que é un problema que surdiu esta noite, veo a amosar a falta de especialistas en pediatría, co que eso conleva, o sea que é un problema bastante máis amplo. E en realidade eu quero aclarar que a moción do Bloque Nacionalista Galego o que ten de sustitución é do punto 2, non da totalidade da moción. Eu non tería ningún problema en retirar esta proposta se se retira o punto 2, porque o que me gustaría é que saíra esta votación por unanimidade. Efectivamente, como comentaba a compañeira de Ciudadanos no anterior xunta de voceiros, a que tuvemos anterior o pleno previo a este que vamos a celebrar, ela traía unha proposta para que todos os grupos apoiáramos e que saíra como, incluso xa non como unha declaración institucional, non como unha moción. Eu non tiña ningún inconvinte, en este caso foi tanto o Partido Popular como o compañeiro do Partido Socialista os que, por distintos motivos, non deron para diante a esa proposta. Considero que, sinceramente, nós como corporación provincial o noso obxectivo aquí debería ser revertir esta situación que se vai producir no Hospital Comarcal de Verín, e tamén considero que para eso sería interesante apartar esta proposta de reprobación do señor Rafa Villariño, porque seguramente terá moitas eivas o voceiro do Partido Socialista, como as teño eu, pero haberá outra forma de facelo, meter unha moción á parte para reprobalo se ustedes o consideran oportuno, pero reprobalo na mesma moción en que facemos referencia ao problema real que é o peche do hospital do paritorio do Hospital de Verín. A min foi o que me empurrou a presentar esta moción que presento, porque desde o BNG, e eu creo que na maior parte da cidadanía consideran que os responsables políticos deste peche son o señor Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, e o señor Jesús Vázquez Almuíña como conselleiro responsable da política de sanidade, neste caso, neste país. E isto non deixa de ser política, por suposto, porque como ben din vostedes na moción que presentan, os técnicos sei que din outra cousa, ainda que os técnicos tamén din o que lles parece, porque outro día podía escoitar ou ler, mellor dito,
polas declaracións do presidente do colexio, creo que era de pediatras de Galicia, que indicaba curiosamente que efectivamente o límite dos 800 nacementos ano, pero ao mesmo tempo esta persoa é xefe de pediatría en varios hospitais privados onde non se cumple ese vatio, co cual debería pechar os seus propios, os que son da súa responsabilidade, antes de andar pechando os daqui da provincia de Ourense, non? Que sei que non lle veñen moito a conto. Entón, eu o que lles pediría aos grupos propoñentes neste caso, de verdade, pero digo yo con toda a sinceridade, é que este punto 2 se eliminara. Eu xa digo, non teño ningún problema en non presentar a moción do BNG, e non porque non vaya a sair, sino porque me gustaría que isto saíra adiante como ten que sair, que é que a petición clara e xusta de que o paritorio de Verín se reabra, porque desgraciadamente xa está pechado, ainda que, como vimos esta noite, os nenos siguen nacendo en Verín. Seguramente non será a última vez, e o problema será que en unhas condicións bastante máis precarias do que debería de ser. Pídolles a vostedes que reflexionen se isto é posible, e se non, pois manterei a miña proposta, porque considero que, xa digo, pode que haxa moitas actitudes reprobables no que fixo ou deixou de facer o voceiro do Partido Socialista, pero é mezclar churras con merinas nunha moción que considero que debería sair por unanimidade desde esta corporación, cun mensaxe claro cara a cidadanía e cara a Santiago. Nada máis e moitas grazas. Toma a palabra don Miguel Cari de Democracia Ourensana. Sí, gracias. Ben, o obxectivo da moción, para non repetirme, xa que foi leída, xa foi exposto dun xeito moi claro pola compañera de Ciudadanos, o que suscribo íntegramente todo o que dixo, é, por unha parte, fixar unha postura da institución provincial, dos grupos da institución provincial, sobre a cuestión do paritorio de Verín. Postura que, polas circunstancias que fosen, non quedou claramente definida no anterior pleno, e que xurdiu de esa indefinición o comportamento que nós agora queremos reprobar no segundo dos puntos da moción. Iso que justifica que se uniran as dúas. Penso que temos que ter unha decisión clara en favor de que se manteña o paritorio de Verín, por unha parte. Iso é un debate, efectivamente, e o feito de que se acompañe a segunda parte, que a reprobación o voceiro do Partido Socialista, é polo comportamento que tuvo a posteriori nas redes sociais e que está vinculado con este tema. Dito eso, eu, pola miña parte, non tería inconveniente, debatiremoslo ou tendremos ocasión de discutir nos grupos, para separar as dúas mocións. Por eso entendo perfectamente a postura que expón o señor Varela, entendo que é prioritario por encima de todo, a pesar de que pareceme a min que a actitude do voceiro do PSDG foi unha actitude francamente reprobable, é grave, sobre todo pola falta de lealtade institucional, é dicir, publicar os nomes nas redes sociais de todos os diputados é algo que na historia da Diputación non tiña acontecido, e as fotos. Entón, ese comportamento non se pode permitir. En calqueira caso, o primordial, evidentemente, é defender o paritorio de Verín. Podremos despois propoñer ben a través da Xunta de Voceiros que se vote por separado cada un dos puntos, ou, se se pode, o señor secretario nos pode informar, desglosar en dúas mocións e facer o debate separado, ben, por mí non habría ningún problema. En calqueira caso, penso que non tan importante como a defensa do paritorio de Verín, porque eso está por riba das cuestións internas que podamos ter entre nosotros, ou das liortas que podamos ter, pero sí ten a súa importancia neste pleno debatir, para que quede claro que debemos manter unha conduta os diputados dentro dunhos límites, e este debate a través desta moción de reprobación do voceiro do partido do PSDG é o que nos permite entrar en eses comportamentos que debemos manter xa fora da institución e fora do debate político, por moi quente que sexa, pero trasladalo fora, facer e sinalar desa maneira nas redes sociais, ou incluso provocar facer unhas declaracións que non se corresponde ca realidade do realmente debatido, eso témolo que cortar, polo ben da institución e polo ben das relacións institucionais entre todos os partidos. Bueno, por a nosa banda, o que temos sobre a mesa neste momento... Perdón, Grupo Socialista, disculpa. Gracias. En primeiro lugar, efectivamente, coincidimos co portavoz ou co representante do BNG en que esta moción ben pode dar para dúas, non? Unha para fixar, por fin, a posición do Grupo Popular con respecto ao Hospital de Verín e, concretamente, a supresión do paritorio de Verín.
Dito isto, me parece que na sesión do pleno pasado vostedes meteron unha emenda de sustitución que era un brindis ao sol, que se incorporou á moción do Partido Socialista presentada en tempo e forma antes das comisións, onde se falaba dos recortes e da falta e supresión de servicios no Hospital Comarcal de Verín, pero tamén nos centros de saúde de toda a provincia, que me parece que moitos dos que estamos aquí somos alcaldes, e constatamos a diario esa merma na calidade dos servicios. Me parece que todos os días, e eu concretamente, que por desgracia teño que pasealos últimamente, ainda estuve hoxe a mañá, pois todos constatamos a falta de servicios, a falta de profesionais, como están traballando o límite das súas posibilidades e todas as eivas que hai en cuanto á sanidade como servicio público básico e que non ten que ser rentable. Por lo tanto, falar en términos economicistas da sanidade pública, do Hospital de Verín, do Hospital Comarcal do Barco de Valdeorras, do Hospital incluso do Chúo de Ourense, nos parece que iso non é digno de políticos, nin de un color nin de outro. Por lo tanto, aquí, se hai que reprobar alguén, é a quen toma as decisións políticas de pechar paritorios, de suprimir servicios e de non, como dicen vostedes, dotar, manteñer e mellorar. Porque vostedes aquí falan solo do paritorio de Verín, que parece ser que é o que está agora en cuestión. Concretamente, onte me parece que daba a luz unha nai e inmediatamente era separada ao seu fillo para trasladalo a Ourense, por certo, sin a compañía dun pediatra ou despois que a compañía dun pediatra, pero coa intervención dun xuiz. Por lo tanto, unha decisión errada por parte do presidente da Xunta de Galicia, por parte do conselleiro de Sanidade que aínda non deu a cara e por parte do xerente da EOXI. Agora estamos todos ca comarca de Verín e cas mulleres e cos nenos da comarca de Verín. Por suposto, nos dendo principio. Vostedes parece ser que non. E resulta que cando lle afean a cara pois nas redes sociais, entonces salimos agora a reprobar o portavoz por a práctica política de manipulación, mentira e insulto. Pois ben, poden presentar unha moción reprobando o portavoz ás veces que queiran. E yo fala unha portavoz, ahora alcaldesa, que foi reprobada in voce nun pleno de Xinzo, e o presidente desta institución está reprobado no pleno da Diputación. Por lo tanto, estas reprobacións son pataletas de nenos pequenos, e aquí estamos nesta institución para defender os intereses dos veciños e das veciñas de Ourense. Por certo, moi loable a posición agora do Partido Popular, que se alonxa bastante da posición de Santiago. Non sabemos se que a presión que está a recibir da xente que está pechada no Hospital de Verín e co que aconteceu onta noite e en contra de todas as institucións da comunidade científica, o Colexio Oficial de Obstetras, o Colexio Oficial de Pediatras, os colexios oficiais de matronas e de enfermeiría, cando se pon en dúbida a súa profesionalidade. Por lo tanto, que non veña o Partido Popular do señor Feijóo a agochar aquí que se basan en criterios científicos. Porque digo eu, onde están esos criterios científicos cando se ten que separar a unha nai dun fillo aos minutos de nacer, porque por seguridade do neno hai que trasladalo nunha ambulancia medicalizada, cun protocolo de acompañamento a Ourense ou Chúo? Onde están esas comunidades científicas, esos estudios avalados internacionalmente? Aquí estamos a agochar un problema de base, que é pechar os servicios do rural, porque non son rentables, pero que non falamos da sanidade privada, onde primen os intereses económicos. Estamos a falar da sanidade pública, que non ten por que ser rentable, porque, entre outras cousas, hai do peto de todos os veciños e veciñas. Por lo tanto, fixadas as posicións, reitero o que decía o portavoz do BNG, nos parece moi ben que agora defendan o paritorio de Verín, pero tamén deberían defender os servicios que se prestan na moción que nos presentamos e que deu orixen á súa moción tripartita. Deberían de haber apoiado aquela moción, porque aquela moción, cando se meteu, era sobre o Hospital Comarcal de Valdeorras e era sobre os PACs e os centros de saúde de toda a provincia. Engadiuse o día do pleno in voce, porque facía escasos días que saltara a noticia do peche do Hospital de Verín. Por certo, convocada unha manifestación multitudinaria onde estaban moitos alcaldes que están nesta corporación e alcaldesas. Por lo tanto, hai que manexar moi ben a información. E isto de reprobar a uns ou a outros,
pois queda moi ben incluso para as redes sociais, pero é colgarse unha medalla innecesaria e eu os convino incluso a que fagan pois dúas mocións diferentes. Con todo iso, o Grupo Socialista vai a reservar o seu voto para decidir no plenario o que fará con respecto á moción, a emenda de sustitución con respecto ao parágrafo número 2 que presenta o BNG e para decidir o noso voto nese pleno tras o debate de todos os grupos. De momento, nada máis e moitas gracias. Bueno, pois por a nosa banda, no Grupo Popular desta institución provincial, a nosa postura está clara e queda reflexada nesta moción. Vou a facer dous matices porque, efectivamente, o que provoca certas cousas é a manipulación da realidade en distintos contextos. Vostede agora mismo, cando acababa a súa intervención, don Elvira, decía que a moción do pleno pasado trataba sobre o Hospital Comarcal de Valdeorras. Efectivamente, e en Boche, durante esa sesión plenaria, se pretendeu facer unha emenda de sustitución, ou se propuxo unha engádega que cambiaba tanto o título da mesma moción como parte do texto expositivo, sin dar lugar a que os grupos poideran estudiala anteriormente. Todos os acontecementos que sucederon nese momento son de sobra conocidos por todos os membros desta comisión e por todos os membros desta corporación. Efectivamente, podemos estar de acordo en moitas cousas, como decía o compañeiro de Ciudadanos ou como decía a compañeira o compañeiro de Democracia Ourensana e a compañeira de Ciudadanos, ou se non sei que me pasou, que teño confundido os seus grupos políticos. E tamén podemos estar de acordo co que dice o compañeiro do BNG, don Bernardo Varela. Pero non se trata de desvirtuar unha cousa nin é menos importante a outra, porque tamén é importante como se utilizan as institucións. E é un feito moi grave que a forma de retorcer a realidade que pasou no pleno do mes pasado por parte do seu portavoz e de como, utilizando precisamente esas redes sociais que fain tanto alarmismo social na población, poñendo o nome de todos os que formamos parte destes grupos aos que ele acusaba e as fotografías dicindo que nos estábamos a favor do peche do Hospital de Verín, mezclando as cousas que non eran a realidade tal e como había sucedido e tal como se pode ver nas videoactas que aí estaban. Eso provocou precisamente que este punto 2 sexa pedir a reprobación de ese tipo de comportamentos que temos que, entre todos, quizá a reflexión é tomar conciencia de os límites que ten a política e as persoas. E creo que a política ten que estar rexida sempre por uns valores e que non todo vale, como decía a portavoz de Ciudadanos, porque non todo vale na política. Podemos defender sempre distintas posturas desde distintos puntos de vista e tampouco lle vou a consentir que nós agora estemos en contra do peche de ese paritorio, en contra de non sei que argumentos vostede comentaba. Miren, nós jamás vamos a estar a favor de quitar ningún servicio tan importante como é o tema do paritorio de Verín na nosa provincia. Nós somos persoas que, primeiro, gústanos ser responsables e traballar baixo a prudencia e a responsabilidade. E baixo a prudencia e a responsabilidade o primeiro que temos que escoitar e ler e estudar son os informes técnicos, efectivamente. Naquel momento, no pleno anterior, os datos que tiñamos eran os datos que tiñamos e todo ten que ter o seu pouso e o seu estudo para poder tomar posicións. Unha vez escoitado, visto e estudiado todos os informes que agora aparecen por todos os lados, efectivamente este grupo tomou unha posición e unha posición clara e unha posición sin cortapisas. Esta é a nosa moción e vamos a proceder, esta é a moción que se presenta por parte destes tres grupos a expensas de que pois nunha xunta de portavoces se poida acordar outra cousa ou dividila ou levala tal como está. Eso é un tema que se pode decidir dende agora ao pleno e parece ser que todos estamos de acordo en que se abra ese debate de separar unha cousa e outra, pero neste momento temos que votar esta moción nos términos que ten e, como digo, a expensas de que de cara ao pleno se traduzca en dúas e se modifique os que se teña que modificar. Entonces, non sei se queren ter algún outro turno de intervención. Don Amor Selama, do Grupo de Ciudadanos. Eu simplemente me gustaría, repito que a mí me gusta sempre facer política coa verdade,
eu creo que quede claro que Ciudadanos votou a favor da moción do Partido Socialista do tema do barco de Valdeorras, porque eu mesma fun ao barco de Valdeorras e me informei e bueno, considero que o que se fixo nese momento pois foi, bueno a repetir, foi lamentable por parte do Partido Socialista. Sí que estou de acordo coa voceira a alcaldesa, compañeira miña do Concello de Xinzo de Limia, e que o que debe primar é defender os intereses das nosas veciñas e dos nosos veciños, e polo tanto lle pido que lle traslade así o seu voceiro, porque nese momento el non defendeu os intereses das veciñas e veciños de Verín, defendeu os intereses do Partido Socialista no momento en que premeditadamente, cando eu trouxen un borrador nunha declaración institucional entendendo que era necesario que desta corporación salise unánime un escrito, me dá absolutamente igual quen o redactase ou quen o fixese, me dá absolutamente igual o color, e máis, eu trouxen a Xunta de Portavoces un escrito sin un logotipo, e o poden corroborar os portavoces do resto dos partidos que están aquí, porque considerei que facer política da sanidade ou facer política dun problema social tan grave me parece noxento. A realidade é a realidade e a verdade pódese pintar como queira, cada un pode darlle o enfoque que queira, pero a verdade é a verdade, e coa verdade eu ata agora na miña vida cheguei a todos lados, e polo tanto vou a seguir defendendo que me parece cuestionable ese tipo de políticas. Me dá igual do partido do que veñan, dame igual que sea do Partido Socialista, Democracia Ourensana, do Partido Popular ou incluso do meu propio partido. Considero que ese tipo de políticos e de facer esa política non se debe permitir, porque fai daño e fai daño personal. Eu recibí moitísimos whatsapps de amigos de Verín que non se creían o que ese whatsapp coas fotos, esa mesma publicación de Facebook onde se colgaron as nosas fotos e os nosos nomes se trasladou a grupos de WhatsApp no Concello de Verín, a moita xente, e eu recibí moitas chamadas e moitos whatsapps con esas capturas que me parece lamentable querer facer daño, porque eu vexo como un daño personal. Entonces eu eso sí que non lle vou a permitir a ningún político, me dá igual o color político o que pertenca. Xa yo digo que comigo vais a encontrar de frente, porque eu coa verdade vou ir a todos lados. Entón, por outra banda, está o tema de poder separar a votación, que eu xa adianto que non vou a ter ningún problema, porque para min a prioridade, sin duda, é o paritorio de Verín, e así foi, porque fun a única ou a primeira que veu a esta institución cunha declaración institucional conxunta. A primeira, o primer partido dos que estamos sentados nesta mesa. Entón, se a alguén lle preocupou ese tema, creo que foi a Ciudadanos. Entón, non lle vou a permitir que volva a facer o que fixo, porque a verdade é que foi moi lamentable. Entón, non vou a ter ningún problema en que se voten por separado os acordeos. Non sei se o secretario nos pode permitir esa determinación no pleno, sin ningún problema podemos falar tamén na Xunta de Portavoces, porque para Ciudadanos o prioritario vai a ser o paritorio de Verín, pero que quede en riba da mesa que tamén é moi merecido, é moi merecida esa reprobación, polo menos por parte do Grupo Provincial de Ciudadanos. Nada máis, e moitas gracias. Don Bernardo Verela do... Nada máis un segundo por aclarar, creo que o secretario nos pode aclarar, pero o mellor o procedimento, si se chegara a ese acordo, por suposto, por parte dos proponentes, sería deixar o punto 1 e o 3, retirar o 2 e facer unha moción de urxencia que poderían aprobar incluso agora mesmo ao respecto da valoración do punto 2 este en concreto. Eu, sinceramente, creo que por parte de todos sería algo bastante razonable, axeitado, e xa digo que pola miña banda, como voceiro do BNG, retiraría a moción que temos presentada, porque iba un pouco nesta línea, de que en realidade, se debatimos isto en concreto, pois os responsables políticos son outros, non é o voceiro do Partido Socialista, máis alá de que vostedes teñan esa reprobación que facerlle pola súa suposta actitude. Eu, a verdade que ese día nin estaba, nin me meteron no tema, e tamén recoñezo unha cousa, que nesta moción, xa que era tal, podían meter chamado e non me chamaron, eso tamén é certo. Entón, bueno, simplemente aclarado ese punto, deixo eso en viva da mesa por si fora algo a considerar por parte do resto dos grupos. Nada máis e moitas gracias.
Don Miguel Caride, de Democracia Ourensana. Sí, bueno, disculpas, señor Varela, por non lembrarnos del no tema da moción. Simplemente para dicir que, vamos, o regulamento coñezco máis ou menos por riba, señor secretario, pero se cuadra, entendo que esta é unha cuestión de xunta de voceiros, máis ben, non? Bueno, pregunto. É unha cuestión si pode tratarse na xunta de voceiros ou pode ser agora se os grupos propoñentes da moción están os tres de acordo. Eso depende dos propoñentes, se queren agora separala en dúas partes. Nese caso habería que facer constar a petición do BNG de que se retira a súa emenda de sustitución, entendo, ou ben votalo tal como está presentado, primeiro emenda, logo a moción tal como está presentada, sin prexuizo de que na xunta de voceiros acorde ese desdoblamento da moción. Sí, no, bueno, pregunto tamén xunta de voceiros, porque claro, entendo que tanto Ciudadanos como a min somos casi a capacidade decisoria, témola no acto, pero entendo mellor que o Grupo Popular nos gustaría contar con a opinión de outra xente. Eu, dende logo, non teño ningún inconvinte en que se, ou ben hai dúas opcións, que se vote por separado os dous puntos, ou incluso que se desglosen en dúas mocións. Isto é unha cousa que non coñecía, se se podía facer ou non, claro, non o sei. Regulamentariamente nunca me enfrentei a unha situación desas, non? Nin no Concello, nin aquí. Tamén é certo que levo pouco tempo. Pero bueno, se é unha cuestión que en xunta de voceiros se pode solventar, penso que é moito máis eficiente. Perdón? Non, digo que igual é moito máis cómodo que facer unha moción de urxencia agora, porque facer unha moción de urxencia, remitímolo ou facemos un receso e consultades. Podemos facer un receso de 5 minutos. Quería saber se cando os secretarios nos podría decir se pode votar por puntos a moción, non creo. Vamos a ver, eu entendo que si están de acordo todos os propoñentes da moción, sí. Se pode votar. Pero terían que estar... Teríamos que facer unha outra moción a maiores. No, eu entendo que neste caso se votarían por separado e quedarían automáticamente convertidos en dous asuntos distintos, con dous dictames distintos que levarían puntos distintos na orde do día do pleno. Pero tería que haber acordo unánime dos propoñentes, eso sí. A única diferencia que entendo que habría é que se se vota por puntos, porque no Concello de Ourense facemos bastante reiteradamente a votación por puntos, é un debate e na votación votase separado. Se dividimos a moción, son dous debates distintos e o mellor eso é o que temos que valorar, se convén ter dous debates distintos ou votar por puntos. Eu creo que a opción, por a nosa banda, a opción máis adecuada neste caso, porque creo que non vostedes son os voceiros dos seus partidos, son os propoñentes da moción, pero o voceiro do noso partido non está aquí neste momento e creo que non é adecuado que nos tomemos unha decisión sobre o que vostedes falaron cando se reuniron para facer esta moción. Penso que é importante que recollamos todo isto e o tomemos en consideración, se reúna esa xunta de portavoces e aí decidan como queren trasladar a moción para o pleno e agora votemos a proposta tal e como está neste momento, que como se presentou, a expensas de que a decisión que se tome nesa xunta de portavoces sea a que realmente se eleve ao pleno o próximo día 20. Eu creo que a forma que podemos estar todos máis de acordo é que podemos chegar seguramente a ese consenso que parece ser que todos estamos buscando, porque o importante é o que é o importante, sin olvidar que para nós tamén, e aí coincidimos con Monse, en que as actitudes que levaron e provocaron ese punto 2 desta moción sean reprobadas, sea nesta, sea noutra, pero sean reprobadas porque non é admisible que entre compañeiros políticos se utilice a demagoxia política hasta tal punto de deixarnos e evidenciarnos ante toda a cidadanía dunha maneira tan retorcida como se fixo. Independentemente deso, pasamos a votar entonces a moción. Perdón, dona Elvira. Unha última intervención. Me parece lamentable que estemos perdendo tempo, con independencia de que vostedes podan reprobar a quen queiran, por separado, votando en conxunto, como lles dé a gana. Seguramente incluso no noso grupo pois
votará a favor da reprobación se con eso non se pecha o paritorio de Verín, como xa declarou, me parece, que non o portavoz. Pero de todos os xeitos, me parece lamentable estar perdendo tempo con unha reprobación dunha persoa que fixo uso indebido ou non, cuestionable, nas redes sociais, que a mellor eu podo compartir ou non compartir, pero que en realidad a quen temos que reprobar é a quen toma estas decisións, a quen ten o poder de quitar e por paritorios, servicios e a quitar e por en risco as vidas das nais e dos nenos da comarca de Verín e que nos afecta tamén a comarca da Limia, porque temos no Hospital de Verín o hospital de referencia para moitas especialidades, por certo, algunhas que xa non temos. Por lo tanto, eu debateles estériles pois casi que sobran. Con isto, fagan vostedes o que teñan a ben, leven a Xunta de Portavoces, divídano en dous ou fagan o que consideren oportuno. Xa digo, debates estériles nesta institución creo que sobran. Sobran. Temos que poñernos en riba da mesa obxectivos concretos e é decirlle a Xunta de Galicia e o Goberno de España que temos unha provincia en estado comatoso a nivel poboacional, a nivel de renda, a nivel de creación de emprego, a nivel de migración. Eso é o realmente importante. E non vir aquí a reprobar a non sei quen. Reprobemos o señor Feijóo e o señor conselleiro, que son os responsables de todas estas cousas. Nada máis e moitas gracias. Algúnha intervención máis sobre o tema? Pois pasamos a votación da moción nos términos que está, a expensas de que se poda tomar outras decisións de cara ao pleno nunha próxima Xunta de Portavoces. Solamente unha cuestión, entendo entonces que o BNG mantén a emenda, verdad? Vale, entonces votamos a emenda e a moción. De sustitución, entendo. Entendo que de sustitución. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Damoslle palabra entón ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego, don Bernardo Varela, para que dé lectura a emenda de sustitución do punto 2 que metía esta moción. E moi brevemente, reprobar o Conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia, don Jesús Vázquez Almuña, polo desmantelamento e degradación dos servizos que veña prestando o Hospital Comarcal de Verín, e reprobar a don Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, por promover e permitir a pérdida de calidade asistencial no Oriente Ourensano, medamente a supresión do servicio de paritorio. Nada máis. Moitas gracias. Grupo Monse Lama e Grupo de Ciudadanos. Bueno, eu xa lle dixen ao meu compañeiro Bernardo que estou de acordo en que quizáis deberíamos reprobar ao conselleiro e ao presidente da Xunta de Galicia por esta mala decisión, dende logo, pero eu que non podo aceptar unha emenda de sustitución para sustituir a reprobación merecidísima de Rafael Rodríguez Villarino. E yo dixen onte á tarde e o volvo a dicir públicamente que se o trae como unha moción eu ya votaría a favor sin ningún problema, porque considero que tamén é reprobable esa actitud tanto do conselleiro como do presidente da Xunta de Galicia en canto aos servicios sanitarios e aos recortes sanitarios que se están a sufrir non só na comarca de Verín, sino en todos os hospitales comarcais da nosa provincia. Entonces ten que entender, e sei que o entende, que eu non lle podo aprobar unha emenda de sustitución para sustituir un punto que eu entendo que el non viviu porque non estivo neste pleno, pero sí que puido observar ou puido ver o que aconteceu os días posteriores, e máis eu estuve con el un rato na manifestación de Verín os fai un par de sábados e bueno, eu o que entendo é que non se pode intentar decir que non ten sentido a reprobación nesta moción do portavoz do Partido Socialista, traer a reprobación do presidente do conselleiro. Entón, eu xa avanzo que eu lóxicamente vou a votar en contra desta emenda de sustitución. Ojo, non voto en contra de que traian unha moción posterior e queran reprobar a actitude, repito, do conselleiro do presidente da Xunta de Galicia, máis que nada por si logo recortan vídeos o Partido Socialista dicindo que Ciudadanos non está a favor de reprobar o conselleiro e o presidente da Xunta de Galicia. Eso o explicarei no pleno porque seguro que saldrán vídeos despois nas redes sociais e terei que volver a explicarme. Entonces, nada máis, simplemente decir que non vou a votar a favor desta emenda de sustitución. Bueno.
Don Miguel Caride, de Democracia Ourensana. Nada, simplemente para evitar inútiles repeticiones vou dar por reproducido como se foran meus a propia exposición que acaba de facer a compañeira de Ciudadanos. Evidentemente pídese unha emenda, por eso preguntaba antes, é unha emenda de sustitución, o cual quere dicir que cambiamos a identidade dos reprobados. Posiblemente a quen propón vostede para reprobar merecería, era merecitorio desa reprobación, pero evidentemente o motivo que a nos trae aquí reprobar o voceiro do Partido Socialista é uns acontecementos que pasaron no anterior pleno, polo tanto non podemos renunciar a isto, polo tanto vou votar en contra. Grupo Socialista. Sí, como vexo que lles importa máis o que pase nas redes sociais que en realidade os responsables e, en último caso, os que fan os recortes e os que privan dos servicios sanitarios, nos, en principio, vamos a facer reserva de voto en espera do que decidan nesa xunta de portavoces con respecto ás enmendas, se a parten en 2, se a fan en 3 ou a quen queren reprobar. Me parece tristísimo que en vez de que se mate al mensajero. É dicir, en este caso estamos matando al mensajero. Que pode estar merecido ou non, eu xa non entro a valoralo, nin siquera. Si con esta reprobación conseguimos que o paritorio de Verín non se peche, benvida esta e 1000 reprobacións máis. Pero os últimos responsables, repito, de esta perda de servicios son os que son e os que trae o BNG aquí. Nós, de momento, tamén vamos a reservar o voto en espera do que se faga na xunta de portavoces. Pois pola nosa banda, a nosa postura é clara e xa non temos nada máis que decir. Por suposto, non estamos a favor desta emenda e se non tenen máis intervencións, Doña Monse Lama. Nada, é que eu quero deixar a ver si falamos todos do mesmo para aclararnos. Unha cousa é que eu non podo reprobar o presidente da Xunta de Galicia e o conselleiro de Sanidade polo que fixo Rafa Rodríguez Villarino, e non podo reprobar a Rafa Rodríguez Villarino pola decisión que tomou Alberto Núñez e o conselleiro. Entonces, polo tanto, eu acabo de decir e xa se está malinterpretando as miñas palabras e estou dicindo aquí, si o BN Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista, o Partido Popular, o Democracia Ourensana tran unha moción para reprobar a actitude do presidente da Xunta de Galicia e o conselleiro, son a primeira en votar a favor, porque non me parece ben o que están facendo coa sanidade nesta provincia. Pero que por outro lado está o que aconteceu e o que estamos debatindo aquí neste momento, nesta moción, e é a actitude reprobable do portavoz Rodríguez Villarino co tema do paritorio de Verín. Dame igual redes sociales, WhatsApp ou en persoa, ou o que puido haber feito por aí ou en ruedas de prensa, me dá absolutamente igual. O respeto institucional está por riba de todo eso, por riba de todo. Repito, se o BNG elimina a súa moción que vamos a debatir no seguinte punto e converte esta emenda nunha moción, eu ya vou a votar a favor. Entonces, ora deixo eu en riba da mesa que o Bloque Nacionalista Galego retire a moción que presentou en tempo e forma para este pleno e presente esta emenda como unha moción. Moitas gracias, nada máis. Don Miguel Caride, de Democracia Ourensana. No, simplemente que me acaban de pasar un enlace á región que acaba de publicar que a Xunta valora reabrir o paritorio de Verín porque ven de convocar 2 plazas de pediatría para Verín en canto estén cubertas e cumplir os mínimos necesarios, rehabilitar o paritorio. Acaba de se publicar agora. Entón, como me acaba de chegar, para xa poñalo riba da mesa e ter esa información recente, si eso pode valer de algo. Nada máis. Doña Elvira Ramos. En todo caso, é a forza da xente que está ali pechada, a forza das manifestacións e deixarnos de reprobar aquí conductas que poden ser máis ou menos reprochables, nos poden gustar máis ou menos, pero que eso vai no sueldo e nas dietas dos que estamos aquí defendendo os servicios e a calidade dos servicios dos nosos veciños. Eso vai no tempo que estamos aquí dedicados á política porque nos gusta, porque queremos e porque salimos elexidos representantes deses veciños. Non vimos aquí a xogar así en mi imagen en las redes sociales. Dito isto, non quero abundar máis no tema, pero se recúa o presidente da Xunta, estaría moi ben que fora reprobado por esta corporación, porque por fin lleveu as orellas ao lobo, por fin.
pero non só nesta cuestión, é que ya ten que ver moitas máis veces, e facernos valer todos os cidadáns desta provincia e sobre todo os representantes. Polo tanto, eu só lle quero recordar unha cousa. Esa loita que na gana son os veciños e as veciñas da comarca de Verín, incluídos algúns alcaldes que estaban ali ao pé da manifestación e, por certo, donde aprobaron unha declaración institucional no Concello e donde esta tarde, se todo vai ben, aprobaremos, en Xinzo, tamén unha declaración institucional unánime apoiando eso. Pero non hai que mezclar churras con merinas. E a reprobación do noso portavoz poden a facer vostedes nesta e nas mocións que queiran, si con eso se abre o paritorio de Verín. Pero non esquezan que votaron en contra de unha moción con respecto ao Hospital Comarcal do Barco e aos centros de salud da toda a provincia de Ourense. Votaron en contra. Non, fixeron unha emenda de sustitución que era máis que nada un brindis ao sol. Vale. Nos non votamos, eu vou a facer esa apreciación. A videoacta está aí colgada para que todo o mundo a vexa. E claro, como algún somos rehéns do que decimos, do que votamos e todo o demais, pois pasan o que pasan. Tuvemos ocasión todos de repasar as videoactas precisamente porque o seu portavoz, o seu voceiro, fixo que todos tuvésemos que repasar as actas para ver exactamente que era o que había pasado nelas. E mire, nos votamos en contra da emenda de engádega que añadía a esa moción o seu grupo naquel pleno. Elvira Lama, sea consecuente, e desculpe que yo diga coas súas mesmas palabras, deixemos de facer demagogia, que o importante é o importante, deixemos de facer demagogia de que ojalá si se reabre ese paritorio reprobemos e volvamos a reprobar, porque realmente con eso estamos simplemente extendendo este debate, como vostede dice, nun debate estéril e sin fondo, e ao fondo e a realidade é esta. E efectivamente, ojalá esa noticia que xa saliu se convirta en unha realidade. E é certo que a forza da xente e a forza de todos nós, que non estamos aquí solamente por os motivos que vostede nos dixo como políticos, sino porque tamén temos obrigas con toda a ciudadanía, con toda. E a ciudadanía nos problemas sociais e nos problemas de sanidade e nos problemas de educación non teñen color político jamás. Non o deben de ter jamás. Non o deben de ter jamás. Porque aí todos temos que traballar en pro da nosa aprobación, da nosa poboación e dos nosos veciños con ahínco. Lle pese a quen lle pese. E por eso temos en este momento este debate sobre a mesa. Dito isto, o gallá nesa xunta de portavoces se chegue ao acordo que se chegue e que non se perda o obxectivo máis importante que recuperar ese paritorio de Verín, que tampouco se perda de vista o obxectivo de reprobar as actitudes que se están reprobando a través deste punto 2, porque non se deben de permitir e non se deben de repetir por parte de ninguén, porque o respeto á palabra e o respeto a institucións ten que estar sempre por encima de todo e iso non nos debemos olvidar. E dito isto, tamén quero facer unha lanza en decir que o que acaba de salir esa noticia que se fixo referencia por parte deste portavoz de Democracia Ourensana e por parte súa despois, esa apertura de peticións de novo de convocar as plazas de pediatría xa se fixo anteriormente e non foron cubertas. O gallá ahora se podan cubrir, o gallá se cubran. Estou segura que por moitos erros que cualquera político poda cometer, e incluso o político que nos representa a nos como grupo na Xunta de Galicia, que son nosos compañeiros tamén, seguramente nunca se tomaría esa decisión de non haber sido forzada e tan defendida por os profesionais da sanidade que o defendían, que precisamente non son sospeitosos de ser do Partido Popular, ningún deles. Tamén eso quero deixar claro. E o gallá atopemos eses pediatras e todo ese servicio poda recuperar a normalidade que tiña, porque efectivamente hai miles de informes e contrainformes, e isto, acórdame, e con isto vou a terminar, un bello dito que decía que las medidas siempre tienen contramedidas. Y decía un militar, dice, pero donde yo mande un cañonazo no hay contramedida que valga. Que de ahí la redundancia de la anécdota que quería reflejar. Sí. Doña, sí. Que dá casi para un pleno. Simplemente un apuntamento. Revisen vostedes a oferta pública de emprego colgada nos Sergas dos últimos 10 anos e reconten as plazas de pediatría, vale? E as plazas de pediatras para hospitales, vale? Verán o número de plazas ofertadas e verán por que non temos pediatras na nosa comunidade galega.
Simplemente os convino a que abran a páxina do Sergas, vayan á oferta de emprego e vexan cuántas plazas están ofertadas para pediatras na nosa comunidade autónoma nos últimos 10 anos. Simplemente eso. Votamos, hai que votar a enmienda. Bueno, pasamos á votación da enmenda. Votos a favor da enmenda que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra. Abstención. Vale. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 4 da moción do BNG polo dereito a nacer, traballar e morrer na provincia de Ourense. Toma a palabra don Bernardo Varela, do Bloque Nacionalista Galego. Simplemente decir que efectivamente, bueno, vou a tratar de ser breve porque nos alongamos bastante e hai outras comisións, pero un apuntamento é dignamente, ese apartado que non aparece no enunciado que mandaron é importante porque é polo dereito a nacer, traballar e mover na provincia de Ourense dignamente. Ese punto pareceme moi importante e significativo. Na exposición de motivos, bueno, fago referencia, tomei prestados referencia a 2 artigos que saíron publicados estes días por xornalistas de distintos xornais da nosa provincia, e por outro lado, se abriron o xornal, bueno, se abriron non, na primeira plana do xornal xa aparecían datos que eu creo que nos abocan a darlle unha pensada ao que estamos a facer e o que está a acontecer na nosa provincia. Salían por un datos do número de autónomos que tiñan perdido, que tiña desaparecido nesta provincia nos últimos anos, o porcentaxe máis elevado de todo o Estado español. Por outro lado, salían datos sobre estábamos falando antes do paritorio, o número de bebés que tiñan nacido ao longo deste ano, e reflexo aquí que o que decía, creo que desafortunadamente, o xerente da área sanitaria de Ourense con relación ao número de nacementos e que se poderían acabar tendo que ir a parir as mulleres de Ourense a Vigo, desgraciadamente non o vexo tan lonxe, porque como sigamos a este ritmo, pois seguramente non chegaremos a ese dato de 600, 800 nacementos máis ben en breve, posto que o ritmo de baixada hoxe salía que era un 5% do ano pasado a este, o ano pasado foi casi un 13% dun ano para outro. A verdade é que isto bótasenos en riba. A provincia pois ten unha situación calamitosa, comatosa, lamentable. Non hai moitos calificativos que botarlle. Podemos chegar desde distintos puntos de vista, distintas conclusións, pero creo que esa é a realidade teimuda que se nos presenta, unha poboación mingante nunha provincia que dentro de pouco vai deixar de ser provincia por desaparición, o sea, por realmente un problema creo que moi serio. Trasladamos aquí unha serie de propostas de acordos, por eso non a vou a retirar, compañeira de Ciudadanos, porque eu creo que ten o seu sentido esta moción en relación incluso co que acabamos de tratar e co que deberíamos estar a tratar todos os días nesta corporación provincial, que é devanarnos a cabeza en como sacar isto adiante e revertir unha situación que sinceramente o do paritorio de Verín é un síntoma, e é un síntoma lamentable, pero é un síntoma do que está a acontecer cos servicios cada cidadanía no entorno rural, pero tamén na capitalidade. Aquí xa non temos cirurxía pediátrica, por poñer un exemplo. Non vou a ir moito máis alá, simplemente ler os acordos. A Deputación Provincial de Ourense exixe a Xunta de Galicia o compromiso de manter e reforzar todos e cada un dos servicios públicos que son da súa competencia, concretamente nos ámbitos sanitario, da mobilidade, educacional, da dependencia, xusticia, a gandería, como único xeito válido de amosar o seu respaldo á nosa cidadanía. Creo que neste punto poderíamos estar todos absolutamente de acordo. A Deputación Provincial de Ourense exixe ao Goberno de España unha financiación xusta e equitativa para as súas entidades locais con regras obxectivas que teñan en conta a dispersión poboacional e o avellentamento como criterios para a dotación de servizos. E como lle require estes criterios de equidade do Estado, comprométese a aplicalos para cos seus propios recursos. Eu tampouco lle vexo ningún problema, entre outras cousas, porque aquí o que digo xa non me meto nin como se están a aplicar ahora mismo, comprometes a aplicalos cara aos seus propios recursos. E por último, a Diputación Provincial de Ourense comprometese a elaborar coa colaboración de todos os grupos políticos e os seus amplos recursos técnicos un verdadeiro plan de desenvolvemento provincial que se fixe como objetivo prioritario a captación de empresas que xeren postos de traballo e especialmente daquelas que poñan en valor os inxentes recursos dos que dispón o noso territorio. Creo sinceramente que é algo que podemos estar todos de acordo.
E que máis alá de aprobar ou non a moción, o que teríamos é que executalo e poñernos todos os grupos que aquí estamos en colaboración coa sociedade e con todas aquelas empresas que pudieran estar dispostas a establecerse no noso territorio e a desenvolver aquí a súa actividade, porque traballo e servizos son o que poden facer reverter a situación desta provincia, e senón o camiño é o que se está andando nestes últimos anos e é un camiño que desafortunadamente nos leva ao abismo da desaparición. Nada máis e moitas grazas. Dona Monse Lama, de Ciudadanos. Moitas grazas. Eu comparto as palabras do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego e creo que non é cuestión de ser tremendistas, pero sí que é verdade que vivimos unha situación crítica na provincia, é unha situación que ningún partido ni ningunha persoa pode negar. O meu compañeiro falaba dos autónomos, tamén hai que falar da noticia que saliu onte que non chegamos nin aos 800 nacementos na provincia, é algo moi grave. E se vostedes poideron ver o artículo e o vídeo que se fixo sobre ese artículo, a inmensa maioría das persoas que opinaban sobre por que non tiñan máis fillos ou porque outras familias non tiñan fillos ou non tiñan máis fillos, ao final todos chegaban ao mesmo senso, e é o económico. Por eso eu sempre dixen nesta institución, dende que entrei de voceira do Grupo de Ciudadanos, é que considero que os plans provinciais teñen que estar moitísimo máis dotados, e sobre todo o de natalidade e o de empregabilidade. Tal e como trae aquí o compañeiro Bernardo Varela, inclúe no seu punto 3 de alguna maneira o plan que xa todos coñecemos como Plan Varela, pero eu non sabe que non son unha gran defensora dun plan único, sino de diversos plans que ataquen directamente os problemas de raíz, pero si vai a ser esta a solución para que Ourense, a nosa provincia, camiñe cara a outro lado, camiñe hacia o aumento da natalidade, camiña hacia o aumento de empresas que non pechen, camiña hacia o aumento de persoas que poidan ter unha vida sen chegar a fin de mes afogados, pois dende logo vai a ter o meu voto a favor para o primeiro, para o segundo e para o terceiro punto. Nada máis e moitas grazas. Don Miguel Carí, de Democracia Ourensana. Gracias. Bueno, moi brevemente, evidentemente na proposta do señor Varela está, digamos, a base do que debe ser as intencións de todos os grupos, ou al menos o que debería ser as intencións de todos os grupos e as intencións da institución, trazar un deseño político socioeconómico para a provincia, para o seu desenrolo. Supoño que é o que todos desexamos, por lo tanto, nese sentido é totalmente indiscutible a visión da moción. Quizáis uns queren o facer dunha maneira, outros queremos facer de outra, e aí é onde está un pouco a dispersión política que pode existir nesta cuestión. Calqueira caso, vou facer reserva de voto, vou non estudiar, vexo en principio positivo, pero tamén teño un certo medo a este tipo de mocións, de declaracións xenéricas. Claro, o papel todo soporta, pero o problema é remangarse, poñerse máis a obra para acadar esos obxectivos, e o mellor, pois, en vez de facer declaracións deste tipo tan xenérico, teríamos que vir con propostas máis concretas. Calqueira caso, vou facer reserva de voto, pero tamén avanzo que non me desagrada para nada a moción que presenta o señor Varela. Grupo Socialista, don Elvira Lama. Gracias. Cualquera dos puntos é perfectamente asumible por parte do propoñente, é dicir, nós tamén sempre defendemos un plan de desenvolvemento, un plan único, pero tamén un plan de desenvolvemento provincial, porque o paciente témolo diagnosticado, falta non saber o tratamento, e o tratamento non é ir por aí dando clases de reto demográfico e de despoboación, sino en todo o contrario, é captar empresas para que todas as persoas que queiran e podan libremente decidan desenvolver un proxecto vital na súa terra. E como dice o encabezamento da moción, polo dereito a nacer, traballar e morrer dignamente na provincia de Ourense, porque tamén morrer dignamente ten o seu aquel, e morrer dignamente moitas veces ten que ver ca calidade dos servicios sanitarios, ten que ver ca dependencia, ten que ver ca mobilidade, ten que ver con moitísimas cousas que temos que prestar desde o Concello.
Por tanto, a moción parecenos moi atractiva, incluso, non sei se no punto 2 ou mellor no modelo de financiación xusta e equitativa, o propoñente fala da dispersión poboacional e do avellentamento como unhas reglas obxectivas que teñan en conta para que as entidades locais podan acudir a esa financiación local. Eu me permitiría incluso engadir a extensión territorial, é dicir, hai concellos pequenos que necesitan menos recursos porque están moito máis concentrados. Hai concellos cunha extensión en kilómetros cuadrados que necesitan unha discriminación positiva por ese feito, porque levar os servicios é moito máis caro. Por lo tanto, sendo atraente a proposta de acordo da moción e toda a retaíla de datos moi ben documentados que traen na exposición de motivos, facemos reserva de voto para o debate no plenario. Moitas gracias. Pois por a nosa banda, vendo e coincidendo con todo o que dicen respecto a esta moción e a parte de asumibilidade que ten, vamos a deixar o debate para o pleno e facemos reserva do veto tamén para o mesmo. Non sei se alguén quere facer un segundo turno de intervención. Só unha aclaración, porque como xa os vexo un pouco obsesionados co plan Varela. No, o plan de desenvolvemento provincial non se refire a eso, refírese a un plan de desenvolvemento provincial. O outro sería o plan único, porque hai que chamarlle plan único, plan provincial de Ourense, dame igual, e pode haber varios, non o discuto en absoluto. Non, aí en último caso iría máis pola vía do punto 2 de que require criterios de equidade que se requiren o Estado tamén a Corporación Provincial. No que comentaba a voceira do Partido Socialista, ao final a dispersión poboacional xa un pouco eso, non? Abrangue as dúas partes, superficie e poboación. E non, o sea, no plan de desenvolvemento provincial, para que quede claro, a idea que traslada esta moción é un plan de desenvolvemento provincial. Eu penso un pouco no que se podemos ver cando viaxamos por aí. En Francia, por exemplo, vas a unha zona onde hai castaña e hai 20 empresas de castaña nunha comarca. Aquí en Allariz temos unha e despois hai cuevas. Non sei se me explico. Entón, coas grandes riquezas que ten esta provincia, especialmente, sí, no sector primario, pero en outros sectores tamén, parece obvio que deberíamos de tratar de fixar poboación en torno a esas riquezas e desenvolvemento económico e productivo, que eso despois ven acompañado, por suposto, de poboación. Nada máis, moitas grazas. Algúnha outra intervención? Pasamos a votación entonces do punto número 4 da moción do BNG. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Punto número 5 da orde do día, mocións de urxencia, non se rexistrou ningunha. Non sei se hai algún. Non. Punto número 6, rogos ou preguntas, non se rexistrou ningún por escrito. Non sei se teñen algunha pregunta ou rogo que faer. Algunha pregunta ou rogo? Nada. O que si lle vou a trasladar é a resposta que tiñamos pendente, que nos había feito a pregunta de que nos pedía un desglose por concellos do programa de natalidade do ano 2019, dona Elvira Lama, non no pleno anterior, non na comisión anterior, sino na anterior e na última comisión do día 12, creo que foi. Non lle podemos pasar os datos porque estábamos co problema informático, os trouxen, e se queren, aínda que solamente o Grupo Socialista pediu os datos, tuve a diferencia de facer unha copia para todos os grupos. E é interesante porque aquí hai unha cifra importante, porque antes doña Monse deu unha cifra dos nacementos na provincia durante este ano de 800, non? É un erro da prensa cando fala da provincia, seguramente se referirá, xa cando vin apreciei que era un erro porque ten que ser no Chou, é dicir, neste hospital, porque na provincia nos tuvemos al menos hasta outubro 1042 solicitudes do programa da tarxetas Chegou. Perdón, vale. Nos hasta outubro esas son as solicitudes que hai, que non quere decir que sexan todos os nenos que naceron. Bueno, lles deixo unha copia para todos os grupos, se lles parece ben, e damos por finalizada ás 6:10 da tarde deste día 12 de decembro de 2019 esta comisión informativa de reto demográfico, igualdade, benestar e emprego. Moitas gracias a todos.